Benvidos. O Concello ourensán de Pontedeva ten a gloria histórica de ser a primeira asamblea veciñal de Galicia que se dirixiu ao rei de España en galego. Foi en 1805. Imos falar diso e imos tamén explicar que significa o nome de Pontedeva. Imos aló. Pontedeva significa a ponte sobre o río Deva. Deva é un nome antigo que levan diversos ríos europeos e mesmo unha cidade en Romanía. En Galicia é o nome de dous lugares, un en Cervantes e outro na Cañiza, e de dous ríos duns 20 quilómetros que verten ao Miño, un pola esquerda, precisamente no concello ourensán de Pontedeva, e outro pola dereita, no pontevedrés de Arbo. Ao mar Cantábrico chegan outros dous ríos Deva, un de 64 quilómetros que rega Asturias e Cantabria, e outro de 58 quilómetros que rega o País Vasco e forma na foz a ría de Deva, alí escrito Deva con B, que é a antiga fronteira entre várdulos e caristios e hoxe entre os dous dialectos principais do éuscaro, guipuscoano e biscaíño. Adóitase poñer en relación estes ríos Deva con outros ríos europeos como o Devon no Reino Unido e dise que conserva viva a voz indoeuropea Deva, deusa, que uns interpretan como espírito da terra e outros como unha divindade das augas. Cando falamos castelán non ten demasiada importancia que pronunciemos mesa ou mesa, rosa ou rosa, comes ou comes, porque quen nos escoite entenderá o mesmo, pronunciemos dun xeito ou do outro. Pero no galego, en moitos casos, non é indiferente pronunciar o e e o o como abertos ou como pechados, porque segundo se realicen estas vogais entenderase unha cousa ou outra. Non é o mesmo que diga un óso do corpo ou un oso animal. Unha pola dunha árbore ca unha pola, a galiña. Un pé, que é unha parte do corpo, ca un p, que é o nome dunha letra. Unha presa de herba ca levar presa cando se anda apurado. Como tampouco é o mesmo dicir compre, que significa merque, ca cómpre, que significa é necesario. Poñamos daquela especial tino en pronunciar as vogais e e máis o coa abertura debida en cada caso. Ben falado. Os veciños da Pontedeva á vosa maxestade se queixan de que o noso xuiz nos leu unha iguala que lle mandaron de Ourense para que nos cale o viño das adegas e que paguemos un carto por cada neto que bebemos ou vendamos nas tabernas. Así comeza unha súplica que supostamente os veciños da Pontedeva ourensá lle enviaron en 1805 ao rei Carlos IV para protestaren pola imposición dun tributo polo consumo de viño. No final do documento dice: Es copia del original que leyó su majestad. Puido en 1805 un escrito en galego dar chegado realmente ás mans do rei? Algúns discúteno, pero se Carlos IV non o leu, polo menos o manuscrito debeu de correr en copias polos adros das igrexas, por feiras e lareiras, lido en alta voz para que a gran lexión dos analfabetos da época tivese noticia do que nel se pedía. Deste xeito, estábase a inaugurar a rica xeira da literatura reivindicativa en galego do século XIX. Está entre o martes e o xoves. O mércores. É un vehículo de motor con catro rodas. Coche. O pai de mamá ou de papá, quen é? Avó. Ves como sabes? Ese escrito dos veciños de Pontedeva en galego en 1805 ao rei é un documento da historia da nosa lingua e eu quero felicitar aos veciños da Pontedeva. Pero quero suxerirlles que en honor dos que tal fixeron poñan na porta do Camposanto un letreiro que xa hai noutros camposantos de Galicia: Gloria eterna aos que nos deixaron a vida, a terra e a fala. Se o fan, iremos alá coas cámaras do Ben Falado. Ata outro día.